esta campaña do xoguete pretende que nenos e nenas, nenas e nenos experimenten co xogo e poidan acabar sendo o que desexen. Hai elementos de socialización que teñen un impacto moi grande nesa época, non? Que socializa, que despois está, delimita moito o que nos vamos a dedicar. Unha é a familia, e esta campaña está dirixida a pais e a nais para que efectivamente, núcleos familiares, para que efectivamente lle den unha pensada tamén aos xoguetes, non? Hai fisuras na sociedade na que vivimos, unha sociedade que evolucionou tantísimo en tantas cousas e de pronto en outras que creo que son máis básicas, inda temos que reclamar estas cousas. A sociedade enseña que os nenos no ámbito do fútbol teñen que ser mellores que as nenas. Entón esta campaña é moi importante para que tanto nenos como nenas aprendan que o fútbol, o baile, a cociña, a investigación, o cine é cosa de todos e todas. Creo que é moi emocionante e ojalá cando eu era pequeno viran unha foto un bailarín, un cociñeiro, unha futbolista, unha investigadora, non? Porque o simple feito de velo presente, ver que son recoñecidos e que se lles dá difusión, fante pensar, pois igual non teño que ser arquitecto, igual non teño que ser abogado, igual podo ser bailarín.